se o réxime franquista se tivese roto a altura de 1960-65, sería completamente distinta a historia, de acordo? E claro, esta evolución é tan brutal que o que pasa é que está en crise o modelo de Estado nacido da Revolución Francesa. Cando din que estas bestias que nos van levar, que se cargan o welfare state, o estado de bienestar, os dereitos laborais, os dereitos sociais, todo iso certo, que nos levan antes da Segunda Guerra Mundial, non, nos levan a antes da Revolución Francesa. Se estánse cargando o Estado moderno, estánnos convertindo en súbditos. E iso coido que son cuestións fundamentais, porque fixademos o que significa que a esquerda, neste momento, a esquerda do siglo XXI, en Europa, teñamos que estar defendendo o que defendían o que nin as esquerda ni centellas, ou sea, non existía nin o marxismo, nin o socialismo tal, no século das luces. Que está pasando? Bueno, pois si, esa maneira en que nos podemos tamén conectar con esa maioría social que é distinta, que eso si contende porque está a padecer, porque non ten dereitos laborais, porque non ten dereitos sociais, etc. E lerdes un tras outro os artigos do título primeiro da Constitución, como eu fixen esta experiencia na Universidade Autónoma de Madrid, acumulada de rapaces e de rapazas, no ano 2002, de acordo? Empecé a ler a Constitución e dixen, está vixente? E empezaron a dicir, léalo outra vez, por favor. A ver, la justicia, non sei que non está vixente. Xa en 2002 non estaban vixentes os artigos cruciais do título primeiro, que os dereitos e libertades e as obrigacións dos cidadanos. Por lo tanto, estamos en esa situación. E esa situación nos leva a que dereitos e liberdades básicas, democráticas e republicanas dos cidadáns e dereitos colectivos dos cidadáns constituyen unha nación. E entón isto é perfectamente comprensible. E entón é a maneira en que podemos conxugar a loita no eixo de contradición antagónica de clase con loita no eixo de contradición antagónica dos movimentos nacionalistas emancipadores.